Os que só son 3 ou 4 son os que non están nesa tesitura. E para eso presionamos, simplemente. Pero o que sí digo é unha cousa. Non é unha cuestión de alcaldes, nin de cargos, nin de nada. É unha cuestión do Partido Socialista. E o que lle dixen outro día é que é lamentable que 4 señores, amparados por outros 2 ou 3, den este espectáculo lamentable. Porque saben vostedes que eu, e os ciudadanos o saben, que eu nunca falei do meu partido fora de os ámbitos que me corresponden. Pero, evidentemente, neste caso, pois teño que fazer chegar as cuestións que me corresponden a mí, non? E xa digo, e tamén o repito, non é unha cuestión do meu sillón, porque o meu sillón o entrego mañá, sempre e cando sea a través dos mecanismos democráticos que ten este partido. E os mecanismos democráticos son, como mínimo, unha executiva provincial. Como mínimo. E iso é o que realmente veño a decirvos tamén, que acabo de presentar un escrito na sede do meu partido amparando nun artículo do Partido Socialista Obrero Español, o artículo 15, donde dice: las discrepancias sobre los cargos de portavoz o secretario del Grupo Socialista de la Corporación y la organización del partido se someterán a arbitraje de la Comisión Ejecutiva del ámbito territorial superior al de la Corporación. Cabe